No sé por programa de televisión de novo. Mandamos un WhatsApp a ver se montamos esta semana, sería para a semana que ven, xa. No, a nova televisión. Home!
agora veio um pouco na televisão. Ah, é? Está gravando aí? Muito bem. É um prazer conviver. Bons dias, Manuel. Bom dia. Que tal se dou a manhã de pesca hoje? Para mim foi boa porque respirei ar fresco. O peixe não vim para matar. Não. Queda para outro dia? Sim, deixa crescer. Quando forem grandes, eu volto cá. Cantos anos levades xa participando aquí na festa Troita de Ponte Caldelas, Manuel? A amizade com estes amigos de Verde Sancho e com Ponte Caldelas vale cerca de 20 anos. E é mais a amizade e o convívio com eles que propriamente fazer muito peixe. Muito bem. Eu costumo dizer a meus amigos que vocês vão matar peixe e eu venho à pesca. Claro, son cousas distintas. Exatamente, exatamente. Como cambiou a pesca nos últimos 20 anos, Manuel? Olha, como cambiou? Sim. Como cambiou? Como mudou? Mudou. Acho que existem muitos matadores e muito pouca gente com o sentido de preservação do futuro. E é muita pena porque os nossos filhos e os netos se calhar só vão conhecer uma truta ou uma outra espécie do hipermercado. Isso é mau. Ainda bem que existem entidades que conseguem fazer a preservação e fazer repovoamentos. Isso é muito importante. Porque, pronto, se não houver repovoamento, se não houver preservação, não há futuro. E temos cada vez menos peixe, seja no mar, seja no rio. Eu pesco a Costa da Morte, sim, desde a Guarda até Ferrol. E não tenho notado, se calhar sou eu que não sei pescar, mas tenho notado que há menos peixe que há anos. Eu faço muito aquela costa, gosto muito da pesca de costa. E depois, pronto, do lado de Portugal é mais complicado pescar porque a nossa costa é muito baixa. E depois tem trolas, tem rede, tem armadilhas. E de Aveiro para baixo as coisas são melhores. De Aveiro para cima é mais complicado. O mais importante de todo é a amistade. É o prazer de estar aqui a trabalhar convosco. Pronto. Quem gosta disto não é só tirar peixe, também é o convívio, é intercâmbio de ideias. Eu admiro muito o vosso presidente porque ele é uma pessoa fantástica e consegue dialogar com as pessoas. Esta festa da truta no mês de maio é uma coisa maravilhosa. Em Portugal não existe nada disto. Existem campeonatos assim dispersos e tal, mas não. Eso, colles un día o coche, levas a dous daqui de Ponte Caldelas e montan a festa ali en Portugal, sim, rapidamente, É verdade. Estão tão longe de Portugal, Ponte Caldelas, como digamos, da minha casa, de onde eu moro, de Braga até Aveiro. A distância é quase igual. Com uma vantagem. Eu venho para cá e não tenho peagem. Sim. Para lá paga por peagem e depois encontra 100 pescadores, é uma confusão. Bueno, pois a pesar de que non pican os peixes, vamos a seguir desfrutando o día, non, Manuel? Sim, claro, vamos. Isto de tarde vai ser bom. Pois, moitísimas gracias, benvido un ano máis a Ponte Caldelas. Um prazer. E a seguir co mesmo ánimo, polo menos. Graciñas, Manuel. Ok, obrigado, tudo bom para vocês. Continuem com esta filosofia em relação ao rio. O Verdugo é espetacular. Vocês têm outros rios, também são muito bons. Mas acho muito bem que vocês deem continuidade a este espírito de preservação, porque sem isso não há futuro. Muchísimas gracias, obrigado. Obrigado eu. Obrigado eu. Arriba hay dos. Sí, lo sé, es que esa está ahí. No, pero está por la parte de arriba del puente normalmente. Está por la parte de arriba del puente. Sí, puedes. Sí. No, bueno, pues si te gusta eso, dentro de un poco te dejamos entrar ahí. Cuando vienen pescadores tenían que pescar en el salmón.
Eu estuve Collín, cacho. ahora en Falarguei, a Jarochema tamén. Bueno, pois seguimos por Ponte Caldelas, neste momento acompañado do presidente da Sociedade de Caza Verde Seixo. Bos días, Lino. Buenos días. Bueno, hoxe toca máis pesca que a caza, non? Pois claro, hoxe é o día fuerte de Puente Caldelas da pesca. Hoxe máis mañán, pois, facemos o 56 campeonato xa da festa da troita. E, bueno, pois, moi orgulloso de que vanse collendo troites e parece ser que a xente que ven participar, pois que vai, de momento está contenta. A ver, a tarde se siguen as expectativas. A xente, fai un momento, había incluso participantes internacionais, os amigos portugueses, que é verdad que, bueno, non é porque estes diante, pero falaban moi ben da organización da Sociedade de Caza de Verde Seixo, deste tipo de eventos. Bueno, a Sociedade Verde Seixo pois, será como outras sociedades calqueras, pero efectivamente pois, temos un currículo, penso que bastante bo. Eu, neste caso, pois, levo 15 anos de presidente da sociedade. E, bueno, pois, teño xa moitas amistades a base de anos, pois a xente xa, especialmente a maior, pois toda parece xa da familia, porque me abrazan e me dan, bueno, pois están moi contentos coa Sociedade Verde Seixo, pois polo que os tratamos, penso que vean nunha palabra, non? Acompañados, por suposto, pois polo Ayuntamiento. Tendes tamén unha ventaxa, que é que este maravilloso río Verdugo que temos aquí ás nosas espaldas, que iso tamén pon moito da súa parte, non, Lino? Bueno, todo axuda, tampouco non é que sea un ano este ano de moitas troitas, non sei polo dependido do que é, pero bueno, noutros sitios como pasa a mesma cousa, pois tampouco non estamos decepcionados porque nós estamos cada ano pois traballando máis, temos xa unhas perspectivas po ano pois que penso que vai a aumentar a pesca e bueno, pois toda a base de traballo, de sacrificio e de que a ver o que aguantamos para seguir facendo isto. Tanto na pesca como na caza, a palabra clave é sempre a mesma, xestión, non, Lino? Non cabe menor dúda, eu estou acompañado dun moi bo equipo, penso que teño suerte nos fichajes, e, bueno, pois a prueba está no delegado de pesca, que estou super contento con el, un chaval que non se lle pode pedir máis porque é imposible, e que, bueno, pois estou super orgulloso del, porque é o que leva todo o sistema da pesca, e botoulle unha man no que necesita, pero toda a responsabilidade e toda a colaboración é por parte del. Tens que ter cuidado porque agora ven o verán é época de fichajes e a ver se cho van a levar para outro equipo. Vendendo así como vendes, únicamente que lle poñas unha cláusula de rescisión moi alta. Bueno, pois podo che dicir que non é por jabalo, pero xa me pasou. Xa houbo que mo queixo levar, e bueno, pois eu tampouco non vou durar toda a vida, e espero que ao mellor sea o futuro que me queda a min, incluso no tema do río, porque unha das miñas prioridades é que os veteranos, xente maior, que disfrute, e despois pois, a seguinte, que é máis importante para min, é dos rapaces que mañán pois, van a practicar o seu deporte, e, bueno, eu estou loco porque os rapaces que ten algunha troita, que teñan que lle entre isto na sangre, que sea un deporte, porque todo que sea deporte para a juventud, pois eu super encantado. Un participante portugués, co que falamos aí a Pedro Río fai un momento, facía moito fincapé en que é fundamental o relevo xeneracional. Home, non cabe menor dúda. Nós somos unha sociedade que eu estuve en 2000 ou 2008 de presidente, volvín a coller a sociedade no 2017, e podo vos dicir que acollín con 8 socios de pesca, hoxe temos 49 socios de pesca, penso que vamos a seguir aumentando, se non nos fallan as perspectivas, porque temos aí varios sistemas que penso que nos van a funcionar moi ben para aumentar o que é as troitas en Puente Caldelas. Pois moitísimas gracias, non só por atender as cámaras da Nova Televisión, senón polo traballo que levades a cabo e, sobre todo, seguir con ganas e con forza mentre o corpo aguante, Lino. Moitas gracias a vos. Se toma água é para lá. Sí, esto no hay nenhuma. Eu vi uma picada. De primeira, meu. Sabe onde foi? Um bitinho desse. Eu pensei.
Tenemos moito material. Vamos mirar agora. Padrão, Eloy Martínez Vázquez. Uma. Eloy Martínez Vázquez. Uma. Bondra, José Couso Cebeira. Couso Cebeira. Uma peça, Tienes que coller 30 o 30 máis. Quen dixo eso, papá? La mela. Hay que llevar a outra. Se teño o ollo cerrado. Se vou o ollo cerrado, se verás. Alambrar. Se verás. Non pregunto nin por eso. O que? Mira, pai, se non paro o teléfono xa. A ver, facemos unha fotiño da mesa desde aquí. Túa. Póñeme firme. Poñedamos guapos, elegantes. Guapos non son. Ponle filtro eso lá. Pois arreglamos ya, a ver o que se dá feito. Bueno, pero tamén vai pagar máis. Estaba defendo a mí. Misma, moitas veces non son. Bueno, o primer plato está aí. Vas despois de comer. Un chico que era tu hijo.
A Rubén. Esperemos que no. Hase de saber, hase de saber. Manuel. Obrigado. Obrigado. Cuando vai ter un recuerdo, unha conmemoración con calquera, o que pediu o seu momento, o presidente de Río Ulla, que está aquí con nós, que quere facer entrega de un propósito. Pois nada, un paro, señor alcalde, un placer, gracias pola acollida. E outro, para a Sociedade de Caza e Pesca Verde Seixo, honor do presidente de Río Ulla, un detalliño, nos queda aí. Cada vez poñelo máis difícil, Bueno, e tengo a troita. Quero decir, recordar, gracias ao Concello de Ponte Caldelas por a súa colaboración. Eu justamente, non busco cariño, non nada. Os días son... Una cosita clara. Muy bonito. Muchas gracias. Tenho que engatar ao meu xerro, engatar ao meu xerro, mais o sal e tal, e dá Deixa unha queipinha. Bueno, pois cerramos Ponte Caldelas e que mellor maneira de facelo que co seu alcalde. En primer lugar, noraboa Andrés por esta festa da Troita. Nada, gracias a vos por vir e participar. Explica un pouco, porque alguén que lle dis que votades un mes celebrando a festa da Troita, digamos que lle parece raro, ser de Ponte Caldelas deben estar locos. Entonces, como facedes, Andrés? Bueno, ahora mismo é a festa gastronómica máis larga de toda España. Non hai ninguna que dure un mes inteiro, non? E, bueno, o obxectivo era un pouco trasladar a festa da Troita a todas as aldeas, non? No 50 aniversario, fai 6 anos, é cando decidimos facer esta aventura e, bueno, funcionou estupendamente, non? Genera un ambiente de convivencia, de unión veciñal e de sentirse orgulloso de ser de Ponte Caldelas, ademais de degustar pois este prezado pescado para nós que a troita, non? O ano pasado consumimos 4.200 kilos de troita, este ano vamos a chegar aos 4.500.
Entón, bueno, son máis de 4 toneladas de troitas que se consumen e a verdade é que, bueno, é unha festa moi bonita no sentido de que colaboran os veciños, os que cociñan fano gratis, colaborando con este evento, os gaiteiros tocan gratis e os veciños fan postres gratis, non? O sea que ao final generamos aí, bueno, pois un arraigo moi importante, unha enorme convivencia e iso, un sentirse orgulloso de ser de aquí, de ser de Aldea. Digamos, polo que estás contando, ese casi é o principal valor da festa da troita, independentemente de consumir o produto estrela como é a troita, non? Sí, agora se é unha festa distinta, unha festa que a dos pueblos é un mes de convivencia e despois chega, bueno, a festa do fin de semana, que é este fin de semana, donde hai xa concurso de pesca tan tradicional e que tanto nos gusta e, bueno, xa hai verbena e todo eso, pero realmente o bonito xa desta festa é esa convivencia de un mes, ¿no? Consumindo troita e comendo postres caseros e convivindo entre os veciños, ¿no? É dicir, ao final, Galicia sigue sendo eminentemente rural. Sí, este é eso, é o orgullo de ser de Aldea, o sentirse orgulloso de ser de Aldea, hai veciños que viven aquí, son daqui de todo ano, pero hai outros que compraron aquí, ¿no? E se ven moi arropados, ¿no? E sorprendidos, ¿no? Desta situación de convivencia. Tú, ao final, se vives nunha cidade, pues, non conoces o veciño do sexto, ¿no? E aquí os teus veciños, ademais de ser veciños, xa son unha familia, ¿no? E é o que tratamos de facer, ¿no? De unha boa convivencia, de unha boa vecindade, de levarse ben e de eso, de sentirse orgulloso de ser de Aldea, que é o que significa vivir en Galicia. Vivir en Galicia, vivir en Ponte Caldelas, ten aparte un valor añadido que se chama Río Verdugo, en que a veces dá vos disgustos como o campo de fútbol. Sí. Pero bueno, é dicir, tendes aí un patrimonio natural que cada vez é máis importante cuidar, verdad, Andrés? Sí, nos témolo moi cuidado, estamos moi pendiente del e, bueno, é a única playa fluvial de España con bandeira azul. A DEAC, que otorga as bandeiras azules, ven cada 15, 20 días, un mes, a facer analíticas por sorpresa. E, bueno, se nos dá esa bandeira azul fundamentalmente pola calidade das aguas. Iso é moi importante para nós. Hai que destacar ou resaltar que non é fácil manter esa calidade das aguas, non? Non, hai que estar moi pendiente, pode haber algún tipo de contaminación puntual, estamos moi pendientes para que, bueno, para protexer o noso río, que para nós é fundamental. Falando de temas fundamentales, tamén é fundamental que aumente a población no rural, a población Puente Caldelas. Que lle pode decir a aquel que este pensando se vir a vivir a Puente Caldelas sí ou non, Andrés? Hombre, ahora mismo este é un dos poucos concellos de Galicia que leva 7 anos consecutivos crecendo en población, ¿no? Dentro da situación demográfica que lamentablemente ten Galicia, ¿no? Donde, igual que en Ponte Caldelas, hai o doble de fallecimientos que de nacimientos. Nos crecemos en población porque a xente quere vivir aquí. E, bueno, pues cada vez que cada vez hai máis demanda, hai listas de espera para alquilar ou para mercar en Ponte Caldelas. Nos ahora mismo casi temos un problema casi de vivienda que de xente que queira vivir aquí, ¿no? Entonces, bueno, pues a min gústame, síntome orgulloso nese sentido, ¿no? De que a xente queira vivir en Ponte Caldelas, ¿no? O de sentirse orgulloso que a xente queira vivir en Puente Caldelas por parte do alcalde, pues tampouco é, digamos, nada raro. Pero hai algo que se sinte no ambiente, e é por que os veciños se sinten orgullosos do alcalde de Puente Caldelas, Andrés? Uy, eso tendrás que preguntarlle aos veciños. É dicir, que diferencia hai? É dicir, no trato a trato, no día a día, é dicir, o que se pode ver, que si é verdad, é que Andrés é un alcalde diferente. Non vamos a decir nós se mellor ou peor, pero si diferente que se fai sentir no pobo. Bueno, a min gustame que a xente queira vivir aquí, ¿no? Que decidimos cambiar un pouco o concepto de rural, ¿no? Aquí ahora mismo hai pues, unha enorme actividade cultural, hai cercanía, hai, bueno, pues, este ambiente nas aldeas que creamos para generar boa convivencia e boa vecindad. Deseñamos unha serie de cousas para intentar que Ponte Caldelas sexa un atractivo para vivir, ¿no? Porque agora hai que competir para que a xente queira vivir no teu concello, ¿no? Concretamente aquí ao lado, a cidade de Pontevedra leva anos decrecendo e é unha cidade, ¿no? E Ponte Caldelas leva anos crecendo, ¿no? Entonces, bueno, generar ese atractivo para vivir aquí, esa é a miña responsabilidade. Despois, o que pensen de min, eso xa non lo sei. Pero detrás desa responsabilidade, o que está claro é que hai un montón de traballo día a día, non, Andrés? Sí, sí. Pero, bueno, a nosa labor e bueno, eu son daqui, son dunha aldea daqui de Ponte Caldelas e bueno, eu me sinto moi orgulloso de ver o meu pobo crecer, prosperar e de ver esa convivencia, esa boa vecindade entre as aldeas, de sentirse orgulloso de ser daqui, de que se fale ben de Ponte Caldelas fora de Ponte Caldelas, ¿no? Bueno, todo eso é do que máis orgulloso me sinto.
O que parece claro que queda traballo por facer, pero tamén parece, digamos, que tes boas mimbres, porque se o alcalde está orgulloso do seu povo e o seu povo está orgulloso do seu alcalde, pois xuntos podedes, digamos, alcanzar esas metas que todavía faltan por cumplir en Puente Caldelas, como pode ser, hai unhas obras aí arriba que o ano pasado estaban así, este ano están un poquinho mellor, pero todavía quedan deberes, non, Andrés? Sí, temos, bueno, para nós fundamental é as termas, este é unha vila termal, o nome de Ponte Caldelas ven Ponte pola Ponte do Verdugo e Caldelas polas nosas caldas, non? Aí históricamente hubo un balneario e, bueno, pues este ano espero xa poder a proceder a derribar, bueno, esa mole que quedou aí, levamos bueno, máis de ano e medio pendiente con Aguas de Galicia porque nos requiere moitas cousas, bueno, a administración funciona así, lenta, burocrática, temos que ser pacientes, pero espero poder conseguir este ano xa facer esa demolición, para que xa temos proxecto e presuposto, e só nos falta ese permiso de Aguas de Galicia e a ver si de cara ao ano que ven podemos iniciar xa esa construción dese aproveitamento termal tan importante para o futuro turístico de Ponte Caldelas. Bueno, pois prometemos volver ao ano que ven, a Festa da Troita, e pasarche revista desas inspeccións así, sin avisar que dices, das termas, sobre todo polo ben de Puente Caldelas, dos veciños e tamén, como non, polo seu alcalde. Moitísimas gracias, Andrés. Nada, a ustedes. Lo que pasa es que yo le daba, al final, le daba en las narices, porque yo tenía mucha flexibilidad.